hai pobo e hai BNG. Un BNG que inicia unha nova etapa nesta convención. Entre todos imos relanzar o proxecto do BNG para liderar a alternativa ao Partido Popular. Porque esta convención é un exemplo. Desta convención vai sair un BNG plural e unido, pero un BNG moito máis forte e moito máis unido. Un BNG como dixo Carlos Eimerís, no que todos participamos na construción do barco, todos navegamos no mismo barco e todos temos claro o rumbo que queremos ir: soberanía, democracia e traballo. Desta convención vai sair un BNG con ideas e con enerxías renovadas para leválas a cabo. Un BNG que vai ser o motor do cambio. Un cambio que queremos construir co pobo, amigos e amigas, formando un bloque coa sociedade galega, coas mulleres, as que o PP quere confinar de novo no fogar, mentres volve a tratar o aborto como un delito. Coas mozas e cos mozos, as que se expulsa a emigración e se lle condea un futuro pior que o que agardaba os seus pais. Cos traballadores, porque ter un traballo digno é un dereito e non un privilexio. Cos autónomos e coas pequenas e pequenos empresarios, afogados pola ausencia de crédito e pola caída de consumo, porque iso é o que conducen as políticas do Partido Popular. Con todos e con todas, coas xentes da cultura, cos profesionais, cos labregos, cos mariñeiros, entre todas e entre todos, en bloque coa sociedade galega, podemos, seguro que podemos, estades seguros porque podemos. Moitas grazas, viva o BNG, a por todas.